Miguel Pardellas, son socio traballador da cooperativa sen ánimo de lucro Feitoría Verde, en Santiago de Compostela. Dando resposta á proposta, á pregunta que se formula sobre que é o que máis nos preocupa neste momento en particular, eu diría que a miña principal preocupación como educador ambiental é fundamentalmente o esgotamento emocional da sociedade. Sen dúbida condicionado pola pandemia, restriccións, todo o que ten que ver coa cuestión de poder reunirnos, pero tamén por outras moitas cousas que veñen de atrás e que teñen que ver moito con esta individualización da sociedade e este hiperconsumismo. Preocúpame especialmente este esgotamento polo que ten que ver a hora de ser quen de articular novos movimentos sociais, ser quen de poñer en marcha novas iniciativas, posto que as ameazas son moitas e compre organizarnos e compre ser quen de articular actividades, de articular iniciativas, de articular accións que sirvan para recargarnos emocionalmente e non que nos esgoten aínda máis. Un reto importante. Un saúdo.